Poñe aquí unha capela, porque os días de feira que cadraban festivos, pois a igrexa tamén quería estar presente e dicir a misa para os que viñan á feira, non? E o propio escribano que xestionou, porque a feira foi traída da aldea de aquí de Xosé. A feira celebrábase ali, pero parece ser que os teus antepasados non estaban a gusto que a feira ali, porque non había recinto, entonces cando iba o ganado estropeaba moito os cultivos, non? En que aldea era? En Allán, nas Trabancas, a 3-4 km de aquí. E un escribano que vivía aquí aproveitou que houve unha orden para o arreglo das feiras e trasladouna para esta zona. E tamén mandou trasladar unha capela que había en Ferreiroa e trouxo estas columnas. Solamente trouxo as columnas, nada máis. E aí os santos do altar, que agora non están aquí, están na igrexa. Non hai nada. E, bueno, refixose esta capela, foi ampliada a medida que foi crecendo a golada, porque isto trasladouse, estrenouse no 1791. E a feira do 1788. Está documentada, ademais. E a medida que foi medrando a golada, notades que hai no acornisado, vende un acornisado de pedra, e despois hai unha ampliación con madeira. Pero xa estaba así antes da restauración tamén. Iso foi unha ampliación. E no chan tamén vemos que o chan, a mitad de palá está lastrada de pedra e a mitad de pa aquí está de terra batida, non? E así estivo originariamente. Chegado o ano 1962, esta capeliña non chegaba para a poboación que había aquí, non? Entón, decidiuse a construción de outra igrexa máis grande, unha construción máis anodina. Si, que estaba aí ao paso. Claro, menos bonita que esta, non? E o cura díxolle o antigo propietario da capela, e o que seguía sendo propietario da capela, porque esta é propiedade privada, era do escribano. Os descendientes do escribano díxolle, bueno, se nos dá 6.000 pesetas para seguir arreglando na iglesia, desafectámola do culto e queda como un edificio civil, non? E agora está desacralizada. E curiosamente é a única capela que sabemos en España onde se celebran bodas civis. Agora as bodas civis veñen se celebrar aquí. Teñer mérito, aínda sendo unha boda civil, facela na capela. Claro. Bueno. Espera, desculpa, Manuel. Sí. Pensei que se acabara. Non acabei. Perdón. Pero sigue. No, era para avisar que ahora está o grupo así un pouco xunto, para comentar que eso, que temos prevista hora de saída sobre as 7, entón, pois que como cando termines da explicación, se les queren dar unha volta ao seu aire, pois decirlle que nos vemos sobre as 7 no autobús. Isto terminámoslo de ver axiña, non? Moi axiña. Nada máis, da capela, despois veredes que hai dous tipos de casetos, unhos que teñen mostradores, que é onde se venden as mercadorías, onde se vendían e onde celebramos a feira de artesanía, onde pretendemos que volva a feira. E logo hai casetas baixas pechadas que eran casetas almacén, donde os particulares das aldeas da Redonda construían unha caseta aquí sin comprar solar, solamente era o feito de edificala, xa te facías propietario do terreno. Puñerlle a porta e viñas ao mellor, viñas ca vesta, metía a vesta aí e mentre facía as compras tiña a vesta guardada. Ias comprando pois un cento de repolos, meto na caseta, e compraba isto, pa a caseta, hasta a hora de marchar. E á noite, collía a vesta, cargábala e marchaba. Outras casetas que teñen planta baixa e planta alta, sobre todo, era para os que viñan de víspera, porque viñan de moi lonxe. E a pé non lle daba tempo a chegar á feira cedo, se non viñan de víspera. E algún incluso marchaba o día seguinte da feira, dormía aquí o día da feira, e emprendía o retorno ao día seguinte, non? E entón ese chamámoslle casetas almacén. Vendellos comedor, vendellos expositores para as ventas, onde se vendían ferramentas, telas e cousas polo estilo, non? Roupas. Ainda quedan parcelas? Quedan, sí, quedan parcelas. Pago a miña e volado. Mira, isto vai ser un albergue, está no rehabilitando, ainda está en obra. Vai ser un albergue. Preténdese que funcione en varios cubículos e en distintos cubículos o albergue. Aí vai haber unha placiña ali arriba. Aquí volverás a recuperar todo o paseo da Parranda, pero queda moi bien. Bonito nombre. Para un paseo. A ver por onde podemos entrar. Por aquí, por aí. Por aí, entramos por aí. Aí, bueno, será para o chan. Sí. A estrutura metal. Tendello de ferro aquel que le o fondo arriba. Vai ser un auditorio. A ver se veñen tamén aquí a quitar esa campana. A verdade é que chama moita atención, peraltaron moito, non? Si, non é que o vino... E mentras non pechen eso con chapa e cristal, pois vai ir casi toda cristalado para fora, non? Vai ir de cristal e pedra. A parte baixa pedra e a parte de arriba é cristal opaco. Eu vi o proxecto non impacta tanto, non?
tivemos sorte que non lo íbamos a facer aquí despois deste coche. O ese. Sí. O auditorio iba a ser mínimo, raquítico e iba a fear totalmente o recinto dos pendeiros. Pero leva moito tempo así, verdad? E vai por fases. Según hai cartas van facendo. Sí, levan 3 anos, por lo menos, con ele. 3 anos e cantar. Chegaban hasta lá, hasta onde está o auditorio, e ainda se estiran por menos 300 ou 400 metros nesta dirección, cara lá. Santos E onde deixastes o autobús, cara ao outro lado, hai máis. Hai máis. Que era a feira máis grande do país? Eh? Era a feira máis grande do país esta. Bueno, polo menos en Pendello sí. Despois en Xente seguramente había outras tan grandes, non? Porque había feiras que tiñan pendellos portátiles, de estrutura móvil, de madeira. Entón, podían ser feiras grandes, pero non tiñan tanta construcción feita, non? Eso tamén vai ser destinado ao albergue todo, xunto con a van. E Todo moito que comprar, non? Porque isto todo tiña propietario. todo isto era propiedade privada, todo. Que comprar, Este tamén se comprou, pero ainda non se actuou nel, igual que nesta praza, que chamamos a Praza de Randulfo. Puxemos ese nome porque aí había unha señora que vendía, que aí había tamén un pendello expositor, e a señora era de Randulfe, de Anterdulla. E a xente dice, vou ali, eu compro yo a Randulfe que ten o máis barato. sí. Chamaban a Randulfe, non sei que nome tiña, pero como era de Randulfe, era Randulfe. De aí lle quedou o nome. Entón, como foi a última vendedora, a señora Randulfe, que vendía aí, pois é a Praza de Randulfe. Pois moi ben, honor a ela tamén. Sí, claro. Verdad? Esa é de manzanilla. Aquí dixo, bueno, pues levo a feira para ali. E aquel muro que vemos ali á dereita, están os contedores. Aquel foi o perímetro que houve para rodear a feira do Gando. E conservas aquel cachiño de muro, pero era moi grande. Era un perímetro que se iba máis alá da carretera. E aí foi a primeira feira do Gando. Entón, parece ser que foi unha das cousas que ofertou o día. No, ali temos un recinto pechado, con valado de 60 centímetros, e aí vai estar o Gando, non? Trouxe a feira para aquí. Bueno, este pobo chamase Agolada. E Agolada ven do latín aquam latam. Do latín fero tulilatum ou algo así, non? Bueno, pois significa auga levada ou auga conducida. A auga que se levaba aquí, e a única levada que había, era unha conducción de auga a un muiño. E dese muiño quédanos aquí este vestixio. Foi traído a 400 metros onde estaba o muiño, queda o pé do rodicio, que era isto. Aquí apoiaba o rodicio do muiño. E isto sabémolo polas referencias horarios, non? Porque había un señor, Juan de Vilariño, que ao mellor ten oído José falar de Vidueiros, Juan de Vilariño, que tería hoxe 100 e algo danos, dixo, esta pedra trouxámola aí do muiño, do muiño aí do puntillón. Pois ao puntillón iba a levada, a auga levada, non? Entón, cando na Agolada non había nada, había un muiño. E os de Vidueiros chamabanlle aquí Agolada, onde estaba a levada. Bueno, pois á beira desta casa temos esa outra que está moi reformada, pero non era así. Esta chamamos a Casa da Audiencia, que ten as súas particularidades. Ten as súas particularidades. Casa da Audiencia, sí. Esta casiña tiña uns canzorros e tiña un balcón grande, non tiña esta fachada, non? E esta casa era da Audiencia porque era xulgado, era cárcere e era cuartel. E que elementos conserva que a distinguen do resto? Pois na Agolada todas as paredes de cantería son de 60 centímetros de ancho, que é o ancho que utilizaban os canteiros. Esta ten 80 centímetros, está fortificada. Despois temos este outro pendello que está aquí, a continuación deste tellado vello, e esas son as cabaledizas. Aí hai, caben 14 cabalos, os comedeiros hai 14 enganches de cabalo. Entón, hai tamén un pasillo que comunicaba coa casa, aí hai unha casa, e comunicábase lateralmente a casa coa cabaleriza. Aquí temos o marco da Constitución que se puxo aproximadamente polo 1815, para significar o carácter público destes dos edificios, e puxose en honor da Constitución de 1812. A Pepa. E aquí estaba o calabozo, do cal conservamos aínda os grillóns e as careas, non? Este era o calabozo, máis tarde foi cociña. Conservo o enreixado original. Este era o calabozo do cárcel. En esa casa, esta casa construíuse aproximadamente no 1700. Aquí estableceuse un asturiano que viña de Pola de Allande. De Sama de Langreo. De Pola de Allande traía o mineral, traía o ferro e o cobre.
veu aquí a montar unha fábrica de caldeiros. E aquí lle chamemos o caldeireiro. Sabe ali José que este a casa de caldeireiro. Bueno, pero os seus antepasados no 1700, cando chegaron aquí, dixeron, onde poñemos a fábrica de caldeiros? Home, hai unha feira e hai un cruce importante de camiños. Aquí viña o camiño real da Ponte Vilariño, e por aquí arrancaba outro de cara a Curtis, e por aquí de cara a Ourense. Estes eran os camiños máis importantes. E aí doblando o recinto da feira, de cara a Lugo tamén. E outro partía de cara a Palas de Rei, a Facha, a zona onde estivemos hoxe, non? Entón era un cruzamento de camiños importante. Logo estableceuse aquí. E esta familia deulle moito pulo e moito dinamismo a esta vida, porque logo montaron un transporte de mercadorías, puxeron a Casa do Comercio, sumáronse á feira, foron a Rieiros, cando fixeron a carretera, fixeron outra casa para estar á beira da carretera coa tenda, coa taberna, con todo, non? Carnicería, panadería, deronlle moito dinamismo á Golada, non? E contanme os familiares desta casa e din, no noso antepasado chegounos sempre a referencia oral de que cando viñamos para aquí era a segunda casa que había na Golada. A primeira era unha que estaba aí máis abaixo, unha cantina, non? Que é aquela que ten a Edra, e desa temos noticia que no 1569 había unha pousada aí. E chamaban, que aparece documentada no Museo en Pontevedra como Pousa de Auga Levada. Celebrouse un casamento entre un da casa dos de Basadre, os citei ali no Pazo de Illén, con outra dos de Trasulfe de Rodeo. Casáronse e tuveron aí o banquete, na Pousa de Auga Levada, non? E, bueno, basicamente xa vos contei a historia da Golada. Podría contarvos moitas máis cosas, pero non vos quero cansar. Non, estos son particulares, teñen as indivisas, isto é patrimonio do povo.